Boas tardes a todos. Que non propón? Señor Pastoriza. Que os políticos que respeten. Calle Tambre. Por favor. Boas tardes a todos. É inevitable na miña intervención seguramente repetir gran parte dos argumentos e puntualizacións que fixeron tanto representantes veciñais como seguramente o señor Millán. O primeiro que quero destacar é o momento en que estamos a vivir, un momento que todos sabemos de extraordinarias penurias, sanos recortes, penurias económicas, que é evidente, fan inviable, totalmente inviable, que unha obra destas características en estes momentos se poida nin sequera imaginar xa non a corto nin a medio prazo. E quero tamén destacar o nome do proxecto, é dicir, tan pouca entidade ten Moaña para facer un proxecto de variante só do noso concello, que hai que facer un proxecto de variante para Moaña e para Cangas no mesmo paquete. Pareceme revivir por momentos aqueles tensos plenos que vivimos cando discutíamos vía rápida sí, vía rápida no, vía rápida por aquí, vía rápida por alá, non? Realmente estamos de novo en ese momento, pero, por favor, situemos todo o mundo no seu sitio. Uns gobernan e outros están na oposición. Uns levan uns tempos gobernando con unhas inversións determinadas no morrazo e outros non. Quero, por favor, que non se instale na ciudadanía o falso debate sobre que se perde a inversión, porque xa oí varias veces. É unha pena que se perdan eses cartos. Eses cartos nunca estuveron aquí, simplemente nunca estuveron aquí. Mandáramos un papel a presa correndo, eu creo que, por certo, debe ser os kilómetros se fa unha operación matemática da vía que propoñen e o levo a vía rápida, me sale redondo, coste metro igual ao coste da vía rápida. Estou seguro, porque é o mismo método constructivo. Quito tierra de aquí, pongo tierra allí. E iso se resume este boceto, este estudio que nos envían. Non podo deixar de falar un pouco da historia desta variante que hoxe nos ocupa. Naceu en 84 e todos os partidos políticos, o Partido Popular, a PON, as siglas que concurriu el Oxo, o Bloque e o PSOE, fomos mantendo no planeamento un vial que pudera estructurar para uso dos moañeses os núcleos. Dunha forma ou doutra foise levando o plan xeral principalmente para implantar desarrollo urbanístico en Bronde, que hubo, na Xunqueira, en Tardos de Estón, ibase facendo desarrollos urbanísticos e ibase enseñando os viales para que o desarrollo urbanístico pagara eses viales. En esas estábamos, cando unha xunta de partido dixo, non, retiren usted estes plans parciais, esta vivenda, retírenos e a xunta se ocupará de facer a circunvalación. E esa foi a última noticia que tuvemos da circunvalación. Chega a vía rápida, construyese a vía rápida e todo cambia. Unha vía rápida inacabada para os moañeses, unha vía rápida prácticamente pouco operativa, máis grande que nos quite os coches da 551, non moitos, por certo. E estou seguro que o cerne deste problema é a propia inconclusión, a propia obra inacabada da vía rápida, que os moañeses non miramos como propia. Realmente, para sair de Moaña en a 2 puntos, non en todos, pero en 2 puntos sí é útil, para movernos entre Moaña realmente non é útil, non? Collemos outras alternativas. Nos, desde logo, xa adiantamos en días pasados que non apoyábamos esta vía rápida no medio do noso concello. Apostamos por outras alternativas. O outro día falouse aquí da creación desa comisión, eu creo que comisión é a palabra maldita, ese grupo de traballo, ese grupo que poida facer propostas que podamos valorar, pero que non se instale na ciudadanía que os cartos que plantexa esta obra se van a poder recolocar, que non se instale na ciudadanía. O PSOE posiciones, por suposto, a favor das melloras da 551 e 313,
da mellora do corredor e o entronque coa rede viaria actual, e aspiramos para 551 unha calidad de vida que ahora mismo non ten.